Acabamos de materializar un dos acordos máis importantes para reforzar a prevención dos lumes. Por primeira vez creamos un sistema público de xestión das franxas secundarias, é dicir das fincas colindantes coas casas nos núcleos rurais. Saben que a xestión destas zonas eh, obriga, por suposto, dos propietarios das parcelas, subsidiariamente dos concellos, e o que ven a facer a Xunta de Galicia, de acordo coa FEGAN, é establecer un sistema de xestión pública de estas eh, responsabilidades dos propietarios e tamén dos concellos, e buscar unha solución a través de un pacto que acabamos de asinar coa Federación Galega de Municipios e Provincias, nos que a Xunta vai a concretar un investimento de algo máis de 28 millóns de euros para buscar un efecto chamada a responsabilidade de todos os galegos e tamén das administracións locais.